Pois eu tiño 87 anos, era dun pueblo que se chama Rocideixa, do Ayuntamiento de Pregafita, levo 50 anos aquí nesta casa. E como se chama? Do Siteu Balboa González. Como, non dicen eu, é un pueblo que está abandonado de todo, que ali non pasa o Camiño de Santiago. Toda esta Piedrafita que é o Ayuntamiento está perdendo todo. Ya no caso non queda negocio nem nada, que antes había 30 anos era un pueblo dos mellores que había por aquí, porque era o Ayuntamiento, había feria de ganado, de porcos, bueno, de todo, e agora está totalmente, no caso non hai onde comer. E gusta máis que viña moita xente, porque é unha alegría, e deixan diñeiro para comer e para dormir nas habitacións. Se non hai peregrinos, as habitacións quedan vacías. Nin se pode vender a comida, porque comen moito menú. Bueno, o cebreiro, cando lleguei por aquí hai 50 anos, non era como é hoxe, porque agora hai uns 25 anos que cambiou totalmente de todo, que é cando máis xente pasa agora. E agora hai albergues que antes non sabía, e que no cebreiro todos temos restaurante, habitacións para alquilar, para os peregrinos e para todo. Hombre, como se vía antes era moita miseria, nin había coche, nin había carretera, nin había luz, nin había agua aquí neste pueblo. Vivían nas espallozas, e así que já dixen, sin agua, sin luz, e os animales e a xente todo xunto. Os animales por abaixo, a xente por arriba, e os animales a calefacción que había. Daban calefacción nas pallozas. Bueno, para o futuro, que sei eu, que o futuro, se isto non cambia, xa hai un futuro bueno. Porque hai un negocio, e hai, estamos tamén cobrando, jubilados, temos huertas tamén, tractoras, cebocerdos, gallinas, conejos, de todo. Nos pueblos que non pasa o camiño non hai con quen falar. O mellor hai un viagosol nun pueblo ou dous, non máis. Porque este municipio está acabando todo, porque por non haber xente joven, non nacen, e os viejos morimos, e así acabase todo.